Satisfacción no Executivo sonense polo inicio o vindeiro luns das obras de remodelación da fachada marítima da localidade. Un ambicioso proxecto que conta cun orzamento de preto dos 5 millóns de euros e que será executado por Portos de Galicia. Más ou menos prácticamente está todo definido, que empece rápido e que acabe canto antes tamén, non? A obra ten un plazo de 18 meses, pero xa digo, falando cos deportos e máis falando ca concesionaria, vamos a facer un esfuerzo e vamos a intentar, pois eso, o que comentábamos antes, de cara ao ano que ven, o verán do ano que ven, que non teñamos ningún movimento de terra, que o único que estamos facendo pois é iso, xa superficial, mobiliario e pouco máis, non? Estes días leváronse a cabo os estudos topográficos previos ao inicio dos traballos e o equipo de goberno ten previsto manter nos próximos días unha xuntanza co sector hostaleiro e comercial para explicarlle os detalles e fases do proxecto. Nesta primeira fase as obras iniciaránse na zona do Espigón para causar os menores prexuizos ao comercio e a hostelería local. O que vamos a ter agora é unha reunión que van a vir os técnicos os redactores do proxecto, vale? Vamos ter unha reunión cos hosteleros para explicarlle as fases de obra, onde van a estar eles, e se algunha dúda teñen, algo que queren comentar ou algunha dúda sobre o proxecto, que yo expliquen eles perfectamente. Nós o que vamos a explicar é como van ir as fases. Empezamos ao final de todo no Espigón para que non teñan, bueno, pues que non lle moleste a hostelería, pero despois se hai algún detalle da obra, se o ancho de terraza que me vai a quedar a min, porque bueno, moitas veces dependendo cada un no seu local, di, oye, canto me vai a quedar a min de acera, canto podo para poñer a terraza, canto me vai a quedar de paso, tal, pois que lle expliquen os técnicos, non? Os traballos obrigarán tamén o Executivo a ter que trasladar a ubicación do mercadiño ambulante, que pasará á zona do paseo marítimo. O mercado, vámonos tamén a cambiar, en principio vai ir no paseo marítimo, onde están as palmeras, vamos a pasalo por aí hasta que sea a seguinte fase, que despois xa miremos onde reubicalos. Pero bueno, xa temos máis ou menos todo controlado. Temos que tamén falar co náutico e máis co club de xubilados, porque tamén temos que empezar a sacar as cousas dali, porque ese edificio tamén vai ser un dos primeiros que se van a retirar, a demoler, para tamén xa empezar con esa fase toda.